meigas e touciño. Sapos, curuxas, meigas e cogomelos. Sapos, curuxas, meigas e... Bruxas! Sí! Desde tempos inmemoriais, as bruxas van facer mal. Son mulleres que arrepían, son horrorosas e arpías. Ei! Os contos non sempre din a verdade, As bruxas son moi aburridas. Pois a bruxa Chispún é moi divertida. As bruxas son moi malvadas. Pois a bruxa Chispún é moi humana. E tamén que as bruxas son super feas. Pois a bruxa Chispún non importan as apariencias. As bruxas contan sempre mentiras. Pois a bruxa Chispún, con simpatía, diche sempre a verdade, con valentía. Imos ver, e ti por que o sabes? Pois porque eu son a bruxa Chispún. Bo día, nenas e nenos. Eu son a bruxa Chispún e quero presentarvos a miña familia.
o elegante corvo cru. E lobo. Pa. Hoxe estamos aquí para contarvos un novo conto. E xa sabedes que a nós o que máis nos gusta dos contos é desmontalos. Encántanos contar os contos como foron de verdade. Non como os contan por aí. Sí, porque un boando escoita cada cousa. E iso que non tes orellas. E iso que ti non as lavas. Ei, rapaces, xa está ben! Que o noso querido público está agardando por nós. A que sí? Para que comecemos un novo conto e xuntas e xuntos desmontalos! Sí, para esnaquizalo. Sí, para devoralo. Sí! No! Tampouco te pases, lobo. Tampouco te pases, lobo. Uah! Lobo, pero que mal cheiras! Onde estiveches xogando? Na lama, cos porcos! Non, estiven xogando na casa, cos corvos, con ese. Iso é verdade. Pero lobo, non podes contar así o conto. Mira que pintas tes. Menudo exemplo para a nosa querida audiencia. Iso, que exemplo para a nosa audiencia. Menudo exemplo para a nosa querida audiencia. Lobo! Vouche lavar a lingua cun estropallo, Ai, non. Sí, e as orellas. Pel de serpe para fregar os dentes. Barbas de rata para limpar as patas. Sales de serea para limpar as orellas. Un grito de horror para ulir mellor. Ouvido de raposo para parecer fermoso. Un croar de un sapo para parecer guapo. Pata patún, limpo estarás. Chispum. Que bailans. Para. Acabo de lembrar dun conto que moi axeitado. Sí, é igual que isto, pero ao revés, onde un príncipe moi guapo é convertido nunha terrible besta. Neste conto hai unha rapaza que se chama Bella. É unha besta. Sí, claro, é bella e besta, pero é un pouco diferente a como vos o coñecedes. De feito, imos chamarlle os soños de Bella, sí, os soños de Bella. Así que tedes que estar moi atentos e moi atentas e lavar ben as orellas. Imos ver. Sí, o conto comeza así. Había unha vez un príncipe moi novo que vivía nun castelo. A pesar de ter de todo, era moi egoísta e consentido. Gustáballe bailar e dar festas. Pero todo o mundo tiña que aplaudirlle, aínda que o fixese mal. Un día chegou ao castelo unha velliña, sí, e ofreceulle unha rosa en troques de gocerse do frío. O príncipe, repugnado polo seu aspecto, botouna fora do castelo. Fora daqui, bella esmirriada, que me danas a vista. A beleza está
maior. O saberás ti. Pois sí que o sei. Así? E por qué? Pois porque eu son a bruxa Chispún. Vou te enfeitiçar. Avergoñado polo seu aspecto, o monstro pechouse no castelo. Con aquela rosa que non era unha rosa calquera. Non. Era unha rosa máxica. Unha rosa que se mantería fresca ata que cumplise os 21 anos. E se o príncipe non era capaz de aprender a amar a unha muller antes de que caera o derradeiro pétalo daquela rosa, ficaría convertido como un monstro para sempre. Ai, o príncipe comezaba a desesperarse, pois quen ía amar a unha besta? Nun pobo moi preto dali vivía unha rapaza que era granxeira. Chamábase Bella. Era a filla do inventor e a inventora do pobo. A Bella encantáballe ler e xogar cos seus amigos e as súas amigas e vivir 1000 aventuras. Os seus libros preferidos, aqueles que devoraba sen parar, eran os que narraban as historias románticas de príncipes e princesas. Alto! Iso non foi así. Pero... Se o saberei eu que para iso son a prota da historia. Xa, pero estamos a desmontar o conto. Pero a ver, que libro tes aí? Mira, imos contalo ben, como aconteceu en verdade. É certo que a xente do pobo dicía que era un pouco raro, incluso que estaba un pouco... xa me entendes. E vale que me encanta ler, pero eu lendo libros de princesas e príncipes. Non, eu non leo esas patochadas, eu só leo cousas interesantes. E que libro estás a ler? Pois este libro. Chámase Momo e fala dunha rapaza libre que loitaba contra os malvados homes de gris. Este libro sí que mola, e non esas cursiladas de princesiñas e principiños tan cursis. Vale, está ben. Podemos seguir co conto? Por suposto. Vale, pois a ver, por onde ia eu? Sí. En fin, pois un día Bella adentrouse no bosque en busca de aventuras e topouse co castelo da besta. Vaya! Tremendo castelo! Xa sei. Vou entrar dentro a ver se atopo algún tesouro antigo. Entón Besta, aproveitando o atrevemento de Bella, secuestrouna, pechándoa nunha das habitacións do castelo, pretendendo así que Bella namorase del e romper o feitizo. Esta noite cearás conmigo. Pero Bella non foi cear con Besta aquela noite. Non. Así que Besta, moi enfadado, subiu ao cuarto de Bella, petou forte na porta e dixo: Díxenche que baixaras a cear. Non teño fame. Sal agora ou derribarei a porta. Pois faino. Como se decía de boas maneiras? A ver que dio el libro. Aquí. Por favor, baixarías a cear conmigo esta noite? Que non quero. Por favor, sería un placer que baixaras a cear conmigo. É que non entendes un non. Non! Pois morre de fame. As horas pasaban e a fame apertáballe a Bella. Así que decidiu sair da habitación na procura de algo que levarse á boca. Que fame teño. Onde estará a cociña? Quen anda aí?
mirou para un lado e logo para outro e comezou a camiñar entre corredoiras e habitacións, sempre con moito xixilo. Que estás a facer aquí? Non podes estar aquí. Non o sabía. Que é esta rosa? Nada que te incumba. Fora! Ten que ver co teu aspecto. Dixen que fora! Se mo contas, podería axudarte. Fora! Es unha besta! Bella marchou, sí, pero non marchou para a súa habitación. Non. Marchou do castelo. Axiña, moi axiña, a fume de carozo. Entre o frío da neve e o forte vento que sopraba e sopraba e sopraba. Ata que Bella caeu esvaecida. Besta non tardou en aparecer. Colleuna con moito cuidado e levouna outra vez para o castelo. Allí recibiu os mellores cuidados, sí. Bella pronto entrou en calor, envolta entre as mantas e o calor da cheminea. Cando espertou, diante dela tiña un pequeno banquete que non tardou en devorar. Se non tiveses escapado, non tería pasado isto. Se non me tivese secuestrado, non tería por que ter escapado. Por certo, grazas por salvarme a vida. De nada. Besta comezou a ser máis amable con Bella. Ensinoulle a biblioteca, onde había millóns de libros, e Bella non paraba de ler. Lía cousas como... as obras completas de Shakespeare ou os románticos poemas de Rosalía de Castro. Alguén preguntoume un día. Que é un peido? Eu contesteille, fica quedo. Un peido é un peido, con corpo de aire e corazón de vento. Ei, un momento, iso non é Rosalía de Castro. Nas mañás paseaban xuntos mentres o sol saía entre as montañas. 5 minutos. E polas noites ceaban mentres se sorrían. Ai. Todo parecía ir moito mellor ata que chegou o día do baile. Eu quería... Sí? Xa sei como o aspecto non é o máis fermoso. Iso non ten importancia. Fuches moi amable comigo últimamente. Entón, casarías comigo? Entón, Bella e Besta achegáronse e bicáronse moi fortiños. Alto! Un momento, ata aquí podíamos chegar. Iso non foi así. Pero... Ai, a ver, estade moi atentos e moi atentas porque agora ides ver o que aconteceu en verdade. Non és feliz aquí comigo? Sí. Sí e non. Non podo ser feliz se non son libre. Pero es libre. Podes marchar cando queiras.
Pero se ti me queres e eu te quero, que importa o resto? Claro que importa. Importa o meu pai, e os recordos da miña nai, e os meus soños tamén. Claro que importa. Eu quero decidir e ser libre. Pero o meu feitizo... Iso é o único que che importa. Teu feitizo. Xa te dixen que para min o aspecto non era importante, pero xa vexo que para ti sí. E que pasará cando o meu aspecto cambie? E que pasará cando queira facer cousas que ti non queres que faga? Como viaxar e coñecer mundo. Porque sabes, iso é o que me gusta. Ademais, que me secuestraches, tío. Como crees que podo confiar en alguén que secuestra e se cabrea continuamente? Salveiche a vida! E por iso deboche algo. Axudar a alguén que está en perigo é o que debería facer calquera persoa, sen pedir nada a cambio. Pero... Mira, besta, a bruxa que te enfeitizou non te cambiou de aspecto. Ti xa eras unha besta por dentro, e segues a selo. Non sabes amar a unha muller, porque para amar a unha muller o primeiro que tens que facer é respectala e deixala ser libre. Ti és unha besta egoísta o que só lle importan os seus soños. Pero eu tamén teño os meus e non penso perdelos. Así que marcho. Basta xa! Xa me tes farto! Aínda por riba que aí tes un castelo, tes libros, tes de todo. Onde vas ir ti? Serás pailana, que non sabes facer nada. Ven por aquí, xa verás, ven! E Bella foi feliz, moi feliz, e cumpriu todos os seus soños. E colorín colorado... Que pasou con Vesta? Con Vesta? Vesta? Seguiu sendo unha besta? E colorín colorado, este conto foi... Desmontado! E un momento, como que fin? E agora o que toca é falar do conto, así que non marchedes que continuamos.